A contorna da Alameda, así como os xardíns Felipe de Castro e o campo da Feira, é un dos principais espazos públicos de Noia, así como a carta de presentación do seu núcleo urbano. Daí o interese do Goberno por poñer en valor a zona, recuperando para o uso cidadá algunhas áreas que se atopaban en mal estado. Con esta actuación e cando este rematada definitivamente Felipe de Castro, que ainda non está, a intervención que vamos a facer nos columpios, no parque principal de columpios de arriba da Alameda, creo que vamos a facer unha recuperación moi importante e moi grande dunha das zonas máis significativas de Noia, non? Como é o complexo de toda a Alameda, que é un elemento patrimonial indiscutible. Todo o mundo coñece a riqueza da Alameda de Noia e punto fundamental de ocio para toda a ciudadanía e toda a xente que ven de fora, non? A actuación consistiu na canalización dos desaugues e consolidación dos camiños, así como a posta en servizo da fonte e renovación do alumeado. Foi executada directamente polas brigadas municipais de Obras e Medio Ambiente, a excepción da instalación eléctrica, polo que supuxo un importante aforro para as arcas públicas. Aquí hubo unha recuperación importante das zonas de desagüe, por eso se van a eliminar en principio as charcas, pode haber algún problema que iremos solucionando, pero todo o que é a acumulación de agua que había, por exemplo, na entrada ao parque onde se producía unha auténtica lameira, esa canalización non tiña un desagüe efectivo, sino que morría, quedaba cega, por eso non había evacuación de agua, e se cambiou tamén a instalación eléctrica, que tiña unha situación de precariedade importante. Se completaron as iluminacións, agora está iluminado todo o parque, antes había unhas zonas de oscuridade importantes, e tamén se recuperou o funcionamento da fonte. De que unha obra executada con recursos do Concello, con orzamento do Concello, só complementada no caso da instalación eléctrica de iluminación por unha empresa exterior, pero o que se pode facer cunha brigada de obras ou de medio ambiente que funciona adecuadamente. Tras o acondicionamento do espazo, o próximo paso será enchelo de actividade cunha extensa programación de actos lúdicos e culturais a celebrar no campo da feira. Se vamos a recuperar nos vindeiros meses todo o que é a actividade lúdica deste parque que estaba prácticamente en desuso, era un parque marxinal, que é unha pena porque é un parque precioso, que además está ao lado da Alameda, e vamos a intentar dotalo de esa actividade.